Haberá Festa do Percebe. Este ano a Confraría de Aguiño recupera a exaltación do seu produto estrela despois de que o pasado ano non se celebrase por mor dos conflitos xurdidos coa Confraría de Ribeira pola explotación da navalla no Banco do Carreiro. A xente estaba un poquinho molesta por a situación que había un pouco das autorizacións e o problema que había, entonces a xente pois non estaba con ánimos de facela e claro, non foi por un motivo particular de nadie nin de ninguna administración, simplemente foi porque as cousas non estaban como para festas. Este ano pois collemos con forza e hai unha comisión comigo que ten ganas de facer unha boa labor, vamos a levar directamente nós, contratando unha empresa e bueno, vamos a intentar que sala como sempre ou incluso algo mellor. Será o 23 de xullo na esplanada portuaria e a pesar de que os propios mariscadores encargaránse de cocelo Percebe, contratarase a unha empresa para habilitar a zona de degustación nunha carpa e servir as mesas. Dado que este ano se celebra o 20 aniversario, está previsto o reparto duns pratos de barro conmemorativos. Vai a ser un pouquiño máis personalizado porque estamos nós un pouco máis con eso, pero vai a ser a nivel, tamén vamos a coller unha empresa contratada para que leve o que é a infraestructura e máis o que é o personal, se cabe tamén, e despois pois o que é o tema de gestión do Percebe vamos levar directamente nós, cando hasta agora estes últimos anos pois logo outra empresa, pero bueno, queremos levarnos directamente e máis igual temos algo como a mellor un plato para o día para servir co Percebe de barro. Outra das novidades é que por primeira vez sumarase a festa a Hostalería de Aguiño, nunha xornada na que a afluencia de turistas á parroquia multiplicase. Así tamén temos algunha novedade moi importante para nós que a nivel hostelero, a nivel dos bares de aquí, sobre todo os bares de aquí da nosa zona de Aguiño, pois participan tamén totalmente como colaboradores tamén na Festa do Percebe. É algo moi importante para nós a nivel pueblo e satisfácenos que estean con nós porque isto vainos a todos, non solamente aos percebeiros ou á cofradía en sí. Malia que a organización corre a cargo da confraría, contarán cunha achega económica do concello.